Según os datos da Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 6644, deles 1349 son da área da Coruña, 771 da de Lugo, 400 da de Ourense, 971 da de Pontevedra, 1782 da de Vigo, 795 da de Santiago e 576 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 60 están na UCI, 352 en unidades de hospitalización e 6.232 no domicilio. Polo de agora, en Galicia hai un total de 46.575 persoas curadas, registrándose 1.257 falecementos. O número de PCR realizadas é de 939.896.